buscamos variantes de cara ao futuro. Creo que Carlos e Jorge se teñen que entender ainda mellor. Creo que se aproveitamos mellor eses espacios por fora con Óliver e Pedro vamos facerlle moito daño aos equipos. Bueno, outra variante máis a Antela. Creo que o equipo está traballando moi ben, sobre todo pola semana. Creo que moitos partidos non demostramos o nivel que podemos chegar a ter, pero bueno, creo que o rival tamén xoga, creo que o campo non está de todo ben, os estaban bastante mellor que outros días porque estaba húmedo, entón o balón corría mellor. Bueno, creo que o Antela pois está a traballar moi ben e creo que estamos no bo camiño. Vamos a afrontar igual que cando chegamos en agosto. Creo que sabemos onde viñamos, o club ten unhas exigencias non só por nós, sino por toda a repercusión que ten detrás. E bueno, vamos a afrontar o 2025 con primeiro ascendendo, despois intentando traballar ben para xogar en preferente. Pois pasar boas festas, creo que cada día hai máis xente na Moreira, cada día sentimos máis arroupados, é un orgullo defender este escudo. Creo que o equipo está moi ben, bueno, felices festas a todos e pasar boa Navidad.